O inicio da competición está previsto para as 9:30 da mañá, cando terá lugar a saída da primeira das 5 categorías que compoñen o calendario de probas dende cadetes ata máster. A espera do peche das inscricións xa están anotados ao redor de 450 competidores, procedentes non só de toda Galicia, senón tamén de Asturias, Cantabria e mesmo Portugal. O percorrido, o circuito en sí, mide sobre 2.700 metros. Colle area, colle monte e colle asfalto mínimo. A maior parte é monte e parte de la area, que é a parte máis importante pola dificultad que acarrea. Temos en previsto unha asistencia de entre 400 e 450 participantes, vindo de Asturias, Cantabria e un par de clubs que normalmente veñen de Portugal. O circuito, ademais de constituir un dos mellores e máis exixentes de Galicia, destaca pola súa beleza paisaxística, poñendo en valor algúns espazos naturais do municipio. Pero que tamén poñemos en valor algo moi importante para o noso concello, como é o espacio natural no que se desenvolve esa proba. Un espacio natural que, como xa dicía o presidente do club, pois é evidente e invidiable, porque non hai probas deste calado no que podan convivir pois un espacio natural como é a praia de Barraña, a desembocadura do río Coroño e tamén o Pinal onde se desenvolve esta proba. Estas circunstancias o que provocan, para ben, é un escenario estupendo para poder disfrutar do ciclismo, do ciclocross no noso concello. A proba, que xa acada a súa 34ª edición, está incluída no calendario de clasificación da Federación Galega e da Copa de España de Ciclismo.